La Ventana de Ourense, espacio patrocinado e impulsado por el Polígono Virtual de Galicia. La Ventana de Ourense, Cadena SER. 7:24 da tarde, seguimos na Ventana de Ourense. Saúdos de Álvaro Rodríguez. Xoves, eso significa que chegamos unha vez máis ao noso espacio dedicado ao mundo da empresa con Xosé González. Moi boa tarde dende o Polígono Virtual de Galicia. Boa tarde. Hoxe, además, estamos acompañados por don Alejandro Cruz, presidente do Polígono Industrial de Barreiros. Moi boa tarde. Boa tarde. Don Andrés Mazaira, profesor da Universidade de Vigo. Boa tarde. Boa tarde. E o secretario do Polígono de San Cibrao das Viñas, don José Manuel González. Moi boa tarde. Boa tarde. O asunto que nos trae hoxe é este que venimos seguindo durante todo o mes de febreiro, que é o papel dos polígonos industriais, uns lugares que están adicados á empresa, á creación de emprego e que, polo tanto, necesitan un espacio neste lugar onde revisamos todas as iniciativas empresariais. Ben, efectivamente, no programa de hoxe, e ademais ao longo deste mes, como sabemos, estamos falando do que son os parques industriais como un elemento dinamizador, un elemento que ao longo dos anos axudou e creou riqueza po entorno, fomentando nun momentos nos que tecnolóxicamente pois ao mellor non eran tan favorables como son hoxe, fomentando esa industria tan necesaria para xerar postos de traballo e demais, non? Entón, parecíanos de rigor contar con xente comprometida, con xente responsable, con voces autorizadas tamén para falar na materia sobre este tema, para que nos contaran un poquinho como ven estes tempos globalizados, donde ao mellor as fronteiras xa non son tan importantes, donde parece que calquer persona estando en calquer sitio pode fabricar e vender en calquer sitio, xa ao mellor dibuixouse un poquinho máis ese panorama tal como estaba establecido, e bueno, pois un poquinho abrir esta pequena tertulia entre compañeiros para ver un poquinho esa actualidade. Empezade vos por onde vos vexades. Pois adiante. Bueno, pois eu desde o Polígono Industrial de San Ciprián de Viñas podo decir que aunque houve unha crisis que marcou moito toda a industria, marcou moito toda a ciudadanía, porque a situación foi moi preocupante, nós hemos logrado seguir conservando as 320 empresas, os 8.000 traballadores. Hai que decir algo que parece un pouco raro, e que incluso durante esta crisis hemos crecido un 3.8, que parece raro, non? Pero é que é así. A política que tuvemos sempre no polígono, os empresarios, foi sempre luchar, sempre estar tecnológicamente a última. Podemos decir que hai empresas que, por exemplo, están utilizando todo un sistema productivo po cual requieren máquinas moi especiales, que unha delas incluso foi a segunda do mundo que se implantou. Iso quere dicir a preocupación constante desa innovación. Non nos deixamos morrer, non nos deixamos decaer. Pode dar uns datos estadísticos para dar a conocer o que representa o polígono de San Ciprián para Ourense, para a provincia, para a ciudad e incluso para o propio ayuntamiento. E que supón? Supón, pois, desde o punto de vista da produción industrial, pois un 1.2 na produción, supón na facturación un 20% da provincia de Ourense, e supón un 1.6 da comunidade económica autonómica de Gallega. Eso dá que pensar, dá que decir, bueno, temos algo, é importante conservalo, animarnos e seguir traballando por todo isto. E tamén algo que farán seguramente dende o Polígono de Barreiros, verdad, don Alejandro? Sí, ben é certo que, bueno, non teño que compartir tanto o optimismo de Tizón, porque, vemos, no Polígono de Barreiros hai empresas máis familiares, non hai tanta industria como hai no Polígono de San Ciprián. Entonces, bueno, aí sí que se notou un pouquiño a crisis, pero o polígono sigue crecendo a grande ritmo. A prueba é que estáse creando pois, empleo. Queremos ser optimistas nese tema. Ben é certo que o Polígono de Barreiros, sendo o segundo motor de empleo e de empresas do municipio, o sea, de Ourense, pois hoxe ben é certo que está mermado. Antes daba traballo a 1.000 personas, pois hoxe está alrededor de uns 800, 900 personas. Ben é certo que baixou un pouquiño tamén. Sigue estando 100 empresas, porque, bueno, o polígono sigue aumentando. Xa digo, houve recortes de empresas pois, que tuveron que cerrar, pois xa digo, a situación, ao ser unha situación familiar, home, é un pouco de riesgo. Claro, os ser máis familiares están máis expostos. Efectivamente, ao non haber gran industria, pois o polígono, o sea, as empresas familiares están efectivamente máis expostas ao riesgo e a desaparecer, claro. Dende a perspectiva da Universidade, don Andrés, observase que hai un cambio de tendencia, quizáis un abandono, unha diminución destas superficies, grandes superficies industriais, quizáis
pois como afectou a crisis o modelo do polígono industrial? Bueno, eu penso que realmente o reto que está por riba da mesa é un reto que xeralle transversal ao todo o mundo empresarial, non? O mundo ten mudado moito, e unha das cousas que teñen mudado máis nos últimos tempos, sobre todo por a aparición da rede, o concepto do espacio, non? O espacio empresarial, o espacio onde xeneras valor, non? O concepto de que exportación, cal é o teu mercado, que son os mercados estranxeiros. Bueno, todo eso se ten difuminado enormemente. Un xa xenera valor en moitos sitios, habrá empresas que están no polígono e que ten ali a súa sede fiscal, pero que producen no mismo polígono, obviamente, pero que producen en China, ou producen en Europa, ou producen outro valor. O que realmente é relevante é, por un lado, que onde xeneran valor é aquí, non? Por outro lado é o que les falaban, onde facen as súas labores de innovación, a súa labor de capital, e por outro lado é como eles son capaces de repensar o seu reto, non? Eles teñen que repensar que xa non só son un espacio de focalización e de localización, senón que o mundo esténdese na rede. Eu, xusto onte a noite, cando me invitabades a estar, chegado de Barcelona de un proxecto que se chama Freeware, ¿no? Europeo, de Future Internet, e como está afectando. Ali si ves son rapaces de toda Europa, empresas, bueno, son microempresas, pero bueno, son empresas que eran de 6, 7, 8, que para o ámbito de Ourense xa casi lle chamamos mediana empresa, me refiro polo tamaño que temos aquí, ¿no? E son rapaces que 4 deles están en Vietnam, sendo de Barcelona, están con 2 polacos. Por qué? Porque a moza dun estaba en Vietnam, e como nós generalmente xeramos valor, dame igual onde estou. Entonces, eu creo que o reto que teñen os polígonos, non, que non é por decirlo, é por un lado como construen e siguen construindo valor, e sobre todo como son quen de construir valor ás empresas que están ali. Porque ese é o reto do polígono. A empresa é a que crece, non a asociación só en sí. Pero ahora, como son eles capaces? Eu creo que ese é o camiño, eles o saben ben, que eses son os retos dunha sociedade nova, non? Puña vostede o dedo en la llaga, don Andrés. Perdón, don Alejandro, por favor. Perdóname, que, a ver, eu aí teño unha pequena duda. Vamos a ver, os polígonos crecen, e usted acaba de dicir fora. Quero entender, cando aquí é totalmente ao revés. Aquí é totalmente ao revés. A xente de aquí, a xente nova, ten que emigrar. O sea, non faremos patria nos nosos polígonos. Totalmente de acordo. E de feito, o que ti plantexabas é unha realidade. É dicir, habría que definir agora o que é unha microempresa, porque, por exemplo, claro, nós que somos, digamos, o polígono pensado para toda aquela industria ou empresa que quere estar fora de onde está radicado ou quere ir hacia outros tal, é dicir, somos complementarios, anexos incluso ao tradicional. A parte máis importante dun polígono para min é precisamente que xera ese enraizamento da empresa e da riqueza no sitio onde se desarrolla esa súa actividade. E iso hai que fomentalo, e hai que desarrollar. O que hai que fazer é incentivar que esas empresas entendan que hoxe xa non é suficiente con estar aí. Hoxe hai que estar en máis sitios. Entonces, o mismo que comentas o do rapaz, que fan Vietnam e tal, pon a empresa, ten que ser algo máis con a moza ali. É dicir, teñen que buscar mozas en todas partes para poder buscar ese formato de expansión variou. Xa non é o mismo, a rede permite esa saída, esa entrada, ese libre mercado, non é... Sí, pero eu non vería como realmente como é un reto. Non diría nin que sea unha ameaza, eu desde logo que sí que vexo como unha oportunidade. Sí, solo temos que ver se coñemos o mercado galego é o que é, somos 3 millóns, somos moi pequenos. Me refiro, para calquera empresa, non, que non sexa de sector servicios, o mercado galego é moi pequeno. O mercado español é moi pequeno, me refiro. Polo tanto, para nós, para calquera empresa que está aquí, o feito de que se abra o mundo é unha oportunidade. Por qué? Porque o mundo é moi grande, de verdad. Sí, pero pode ser para algúns unha oportunidade, para outros a oportunidade, porque no caso del que comentaba que era unha estrutura familiar, é dicir, que era un polígono moito máis tradicional, moito máis familiar, posiblemente o objetivo non sea un objetivo de consumo cercanía, non? Ou igual as empresas que están radicadas no outro pode haber unha mistura dunhas e outra. Entón, mira, eu te digo así, eu falas con empresas eu que coñezo ahora, por exemplo, do sector de comunicación audiovisual, estás
sendo máis fácil concretar solucións en Televisa, me refiro, e en Univisión, coñezo as empresas que fan, é imposible colocalos en Antena 3, me refiro. Entonces, eu creo que realmente outra cosa é os servicios. Se tens unha cafetería, o teu espacio é eso, tamén pense que hai xente que o mellor non está focalizada nesa expansión internacional, senón que busca tamén acomodarse ou buscar su mercado aquí, como podría ser o caso de don Alejandro, de los empresarios de don José Manuel, non? Eles buscan o seu mercado onde teñan os seus clientes. Eu estou convencidos que eles se atuparan un cliente lles da igual Portugal, van a Portugal. Estamos falando xa de exportación. Claro. Ao mellor chegamos a falar de exportación. Entonces, a ver, a que lle chamamos exportar? É que o concepto de exportación ese sí que ten que mudado enormemente. A que lle chamamos exportar? Cando eu vendo, como é eso? Eu ao final, eu creo que o que lle ten que dar son armas ás empresas para que as empresas compitan e gañan en mercado. Ese concepto de, cando eu coloco unha solución de segundas pantallas, de un servicio de internet, e o baixo, que é eso de exportar? Que eu vendo en México? Eso é unha categorización administrativa. Don Alejandro, don Manuel, por favor, decirnos o que entendemos. O referente ao polígono industrial de San Ciprián, é igual que lle pode pasar tamén a Alejandro no seu, que é un polígono un pouco máis pequeno, no noso quizá por a característica das empresas que ali hai, son empresas que son, podemos chamar casi internacionales. Hai empresas, por exemplo, que teñen pois 90.000 empleados no mundo en 32 países. Entonces pensan máis en unha Alemania, pensan máis en unha Francia, en unha Rumanía, en unha Rusia, que quizá pensen en Ourense. Sin embargo, en Ourense están nos deixando ese diñeiro, esos 3.000, esos 8.000 empleados, esos 2.000 ou os que sean, que é o que nos interesa a Ourense, non? Crear empleo, crear riqueza, porque hai tamén algo que generan estas empresas, son esas subcontratas que traballan para elas, que son non só son os directos, son os indirectos. Sin embargo, no espírito dos nosos empresarios está constantemente o tratar de, a crisis axudou a eso, o pensar en como ir ao estranxeiro, en como levar ao estranxeiro, en como abrirse, en como conocer e en como expandirse. Temos empresas, podemos poñer nombres, pero non me gustaría poñer nombres, non? Que están representados en Irán, que están en Rusia, que están en todos os lados. E iso é básico, fundamental. Eso quere dicir que isto está vivo. Por que está vivo? Está vivo porque un polígono, unha ciudad que ten xente preparada que pode aportar ese polígono. O mellor non tiña universidade, había que traerlos de outros sitios. Hoxe xa, gracias ao sistema, vámoslo tendo. Pero bueno, temos, por exemplo, personal cualificado que non fai falta traerlo da fora para afrontar os retos e a tecnología que estamos tendo, e a tecnología é moi avanzada, como dixen antes. Por outra parte, as empresas que temos son pequenas, evidentemente son pequenas, pero creo que para unha ciudad como é a nosa, unha provincia como é a nosa, é o que hai, de aí non podemos. Estamos loitando contra polígonos industriales e zonas industriales, como exemplo as de Pontevedra, que están ao lado dunha rama de automoción moi fuerte, e seguimos luchando desde aquí para suministrar a ese sector. Cunha logística non comparable. Evidentemente, cos consiguientes costos de logística que hai que velas e desearse para optimizar e ofrecer costos, evidentemente. É unha realidade, non? Que é unha realidade. Xa digo, levamos 50 anos, e son 50 anos, temos algo, e iso podemos decir, algo histórico, por exemplo, como Barreiros, non? A donde foi parar Barreiros? Ha salido Ourense, un orgullo pos ourensanos. Bueno, pois esa é a loita constante que estamos tendo nos polígonos. E sobre a internacionalización, o estar fora, eso témolo en mente todos. Eu creo que de la máis pequeniña a máis grande. Don Alejandro, por favor. Como comentábamos, ademais, que salientarías ti dentro do colectivo de Barreiros que comentábamos, que era un colectivo moito máis familiar, moito máis de tradición, e ademais, como vivides vos o que estábamos falando aquí, non? A ver, no polígono Barreiros, empresas que podían exportar, que eu sepa que se podían salir ao exterior, é moi difícil, xa digo, porque seguramente non teñen infraestructura que está dicindo José Manuel. Non son grandes empresas. Nós non temos grandes empresas, temos empresas pequeniñas. Nós temos sectores especializados, como a quen dice. E tamén, a ver, o polígono Barreiros é un polígono comercial, non é un polígono industrial, que está aberto tamén a ser polígono industrial. Pode vir calquera empresa e instalarse no noso polígono, pero máis ben é un polígono comercial. E todo o polígono comercial, penso que non está, as miras non son o exterior precisamente, senón máis ben un polígono con vistas á ciudad. De aí o sector do automóvil, que está tendo un auge moi importante no polígono Barreiros, aberto ao comercio do mueble, de servicios. É un polígono, pois, expresamente, máis ben, mirando, xa digo, a ciudad,
Non hai exportación precisamente nin as grandes empresas neste momento. Está claro que un polígono comercial ten ese perfil. Pois moitas gracias, quero darlles as gracias a todos porque xa estamos rematando este programa. Eso dicir que hai unha última fase, un terceiro polígono, que é o polígono virtual, que non está en competencia e que, sin embargo, pode servir de engranaxe, non, Xosé? Para este... somos conscientes e creo que eles tamén, non? Ao fin e ao cabo. Pois moitísimas gracias a todos por participar. Don José Manuel González, grazas. Gracias. Don Andrés Mazaira, moitísimas grazas. Gracias. Don Alejandro Cruz, moitas grazas. Gracias. E Xosé González, como sempre, un placer. Gracias. Os nosos ointes agardamosles mañá a partir das 7:20 na Ventana de Ourense. Deica logo. La Ventana de Ourense, espacio patrocinado e impulsado por el Polígono Virtual de Galicia.